Bo día, compañeiras e compañeiros. A CIGA celebramos un ano máis o 1º de maio, día do internacionalismo proletario, practicando a nosa razón de ser, a movilización, levando as rúas das principais cidades e vilas do noso país a nosa irrenunciable reivindicación o dereito a vivir dignamente nun traballo digno na nosa propia terra. E este ano facémolo nun contexto especialmente complexo, especialmente moi duro, cando asistimos a un agravamento da crise xa existente dende o ano 2009 e agora agravada pola pandemia do coronavirus e da emerxencia e da guerra de Ucraína. Da situación de emerxencia laboral, emerxencia social e tamén productiva que padece Galiza no seu conxunto, pero se fai sentir con especial dureza na nosa comarca. A grave crise industrial que colocou nunha situación límite o sector naval en un momento tremendamente difícil no sector da automoción, engádese agora os gravísimos efectos sociais da carestía da vida, con unha inflación disparada que engulle os nosos salarios e as nosas pensións, e que está a empuxar ao empobrecemento e á miseria a millares de familias traballadoras. A situación laboral e social da nosa comarca é insoportable. Os últimos datos da EPA do 1º trimestre, que acaba de salir escasamente uns días, retratan unha verdadeira emerxencia laboral e constátase que aínda non se recuperou o emprego existente antes da pandemia. E que só na cidade de Vigo sigue a haber 11.400 postos de traballo menos dos que había no ano 2009. E como dato decir que só no último trimestre destruíronse 2.000 empregos nas actividades industriais. Compañeiras e compañeiros, non hai suficientes luces LED ni tampouco xacobeos para poder tapar esta auténtica sangría laboral que golpea precisamente a cidade e a comarca que fomos históricamente o pulmón productivo industrial da nosa nación. E por iso, dende a CIGA, exiximos solucións efectivas á crise industrial, defendendo o noso dereito a producir no noso país e reclamando medidas que garantan a continuidade do emprego a través dunha decidida intervención pública directa que permita blindar o futuro do sector naval. E por iso quero anunciarvos hoxe aquí que a CIGA, como primeira forza sindical deste país, imos convocar unha nova movilización para o vindeiro 26 de maio para impedir que a incapacidade do empresariado, a inacción e o desleixo dos gobernos español e galego acaben por afundir definitivamente o sector naval da comarca de Vigo. Compañeiras e compañeiros, non podemos permitir que deserticen a nosa comarca para convertela nun gran parque temático ao servicio do turismo que tanto promoven o Partido Popular e o PSOE. Porque o futuro de Vigo será industrial ou non será. Compañeiras e compañeiros, este ano 2022 cúmprense 50 anos das heroicas loitas obreras de 1972 que tuveron nas comarcas de Ferrol en marzo e en Vigo en setembro nestas rúas os seus epicentros e que marcaron un punto de inflexión na historia do movemento obreiro en Galiza. Compre botar unha ollada atrás, pero non por nostalgia, sino para comprobar como en contextos moito máis complexos, moito máis difíciles dos que os atravesamos, a determinación, o coraxe, a valentía das traballadoras e dos traballadores son sempre unha forza imparable.
que nin os despedimentos, nin os paus, nin as balas poden deter. E é máis necesario que nunca lembrar o que nos trouxe ata aquí, para ser consciente de que nunca, nunca nada nos foi regalado, repito, nunca, e de que todos os dereitos que temos nos a día de hoxe foron resultados da loita, do conflicto, da confrontación, de folgas heroicas, pero tamén da resistencia cotiá en cada centro de traballo. E esa memoria queremos que la tese viva con vocación de futuro e con ese objetivo seguiremos afirmando desde unha práctica coherente e un sindicalismo insobornable que a loita é o único camiño. Fronte á trampa do pacto social, da sumisión, da claudicación que promove o pactismo dos sindicatos estatais, nós, o sindicalismo nacionalista de clase, seguiremos comprometidos e comprometidas con despregar toda a capacidade de combate da clase traballadora galega a través da loita organizada e da loita consciente. E o mellor recoñecemento a queres nos precederon é a nosa vontade de continuar ca súa tarefa revolucionaria, comprometéndonos a seguir empuxando a causa da plena emancipación nacional, a plena emancipación social do povo traballador galego que cristalice nunha sociedade nova, xusta, igualitaria, radicalmente democrática e libre de toda forma de explotación nunha república galega independiente socialista. Compañeiras e compañeiros, viva o 1º de maio, viva a loita obreira, viva a CIGA!